Olas huerteros, este vídeo vou facer en galego, xa que me pediu moita xente, en concreto o meu profesor de galego. Vou vos explicar como debuxar o millo. Como vedes aquí xa debullei un pouco. Debuxar o millo trátase de quitar o que é o gran. Vale, o millo é isto, o que non o sapa. Este é millo, o que comen as galiñas. Trátase de coller a espija e quitarlle o gran ao carozo. Entón temos dúas maneiras. O que eu chamo maneira bruta, que é darlle pues, así co dedo, bueno, facelo así á man, non? E tamén temos esta maneira que aí xa coloquei o móvil. Esta outra maneira que trata de coller un medio carozo que está limpio, medio, mellor pola punta, e collémolo así. E daquela poñemos aquí os dedos e facemos así. E, como vedes, non nos lastimamos os dedos, nin non nos lastimamos a man. E, se collemos un pouco máis de práctica, collemos un pouco máis de práctica, poderemos debullar a man, o sea, co carozo, perdón. Se é pouco millo, se son as pijo ou dúas, pues sempre podemos debullar así, pues, co dedo ou cas dúas mans. Pero como vedes, eu teño aquí bastante millo, en concreto uns 115 kilos. Pero bueno, isto é que espijo, unha vez que aquí, mira, aquí, todo este millo é de 3 espijas. E bueno, eu vou quedar por aquí debullando. E nada, se vos gustan estes vídeos en gallego, alégrome, porque a verdade é que o gallego está en peligro de extinción. Estamos en bandeira vermella. E bueno, sempre intento falar gallego, sempre cos meus castelanismos, como que acabo de decir gallego, é galego. E por eso me gustaría falar, me sinto máis cómodo como galego falante, aquí de Galicia, sinto máis cómodo falando galego que falando castelán. E bueno, pois se queredes lle poñedes os títulos, se non entendedes, pero bueno, creo que é bastante parecido ao español e enténdese ben. Así que nada, chao, huerto.